Ola amigos e amigas, benvidos unha semana máis a Radio Galega. Estamos son as 12 e 4 minutos pasadas da noite en rigoroso directo, como ven sendo habitual, o como que non da Radio Galega na súa oitava temporada, programa 291º, 291 para os amantes dos ordinais e outro para os amantes dos cardinais. Por exemplo, norte, sur, leste e oeste. Despois deste momento, patrocinado polos Sésames Workshops. E Cisneros tamén. E Cisneros tamén é outro cardenal importante. Bueno, como estades escoitando, amigos... Claudia. E amigos, sí, tamén. Madriño, entraches como, a ver como falas. Claudia, é un homenaxe a James Elliot. Estás entrando, non sei por qué, escoítate como, tes como eco, como rever. A ver, Pini. Rever. Sí que tes. Bueno, logo xa che digo, non pasa nada. É que seguro que tes un dos botóns laranxas. Mira, fala, Pini, como se estiveses nunha... Rever. Algo ves? Rever soa a ra. Rever. Ahora xa non teño rever. Agora xa non, pero podes poñerte rever. Podes poñerme rever a min? Ponme rever a min. Ui, sí. Mira, xa verás. Mira, é moi bonito, porque así falas como dende unha cova. Hola, amigos, dende a Radio Galega. Claro, vos non escoitades, vos non tedes cascos. Podes quitarme o rever. Queda moito para rematar a temporada? Non, tan solamente directo, 38 programas. Estás a facer longo. Pero aparte, se co rever chega, por que pon voces? Non, porque poño unha intención, non é voz. Eu non poño voces habitualmente, nunca puxen voces. Bueno, está Pablo Sangiao, Dani Lorenzo, Alejandro Martínez Pini. E a intención. E a intención tamén, a intención que é Fran Rodríguez, que está de volta no como, que non Sí, acaba bravo. Fran Rodríguez. Yeah! Como estás? Teño que preguntar, é que o último, non, hai dous programas, estábamos estreando en la Gulet. Aquí pode dicirse, o da Gulet solamente funciona no local. Porque estiveron moi pesados a semana pasada e anterior. Pero sería a primeira vez que nos estamos pesados. Total, que Sí que noto certo tono de rebeldía, Carlos. Non, é que O equipo portouse bastante ben, tamén o te equipo digo que foron os invitados, Os convidados foron porque... bastante traviesos, que di o meu amigo Pedro González. Bueno, digo que estivemos en la Gulet e dixeches que estabas nese saúdo que nos mandaches aí 2 semanas. Que estabas argallando algo e aínda non se pode dicir nada ou si? Venga, sí, podemos dicilo. Eu escoitei, teño que dicir que nas redes sociais da Televisión de Galicia eu escoitei unhas promos cunha voz que chámame loco, pero eu creo que loco que me parecía familiar, digamos, por non dicir que era de Fran Rodríguez. Sí, era. Oiches ben. Porque eu sí que podo dicir, quero dicir, eu do que escoitei, que público, eu podo sacar as miñas conclusións. Eran unhas promos dun programa de televisión que se chama Hit List. Sí. Hit List en Galicia, de Hit List no Reino Unido, que é de onde ven o programa originalmente. Correctamente, que Hit List foi un exitazo de audiencia no Reino Unido, que foi exportado a varios países. Tamén creo que tivo algunha versión nalgúna televisión autonómica de España. Tamén, a primeira adaptación. E agora chega a Televisión de Galicia. Efectivamente. Tes algo que ver con iso? Teño. Queres contar algo ou deixámolo así? No, podemos contar. A ver, conta. Estamos aí aos mandos desta nova aventura. Que me dices? Estás dirixindo? Pois estamos. Que raro, non? Non podo creer, non raro. Con Hit List. E a verdade é que moi contento porque é un game show así moi puro, moi intenso, moi divertido. Xoga con algo que todos coñecemos, non? Como son as cancións, os éxitos musicais concretamente, porque nos traballamos con éxitos. E nada, desexando arrincar porque... Quer dicir, como M80 que se pode dicir, porque xa non existe. Pero sí, traballamos, pois mira, estamos agora mesmo, se pode dicir, pero estaremos traballando en torno ás 3.500 cancións. Pensei que horas. No. Sí. Bueno, vivendas. Bueno, o mellor tamén, pero non preguntes. É un concurso para todos, porque todos, absolutamente todos, imos recoñecer as cancións que participan, non? Que soltamos nel, pero logo ten a dificultade de que os nosos concursantes terán que dicir o nome do artista e o título da canción. Bueno, que é algo que a priori parece moi sinxelo, Carlos, pero estamos caendo na conta de que non é tan sinxelo, nin é para
non iniciados, é dicir, hai certo nivel de competición, o que fai o concurso interesantísimo. Bueno, que os títulos das cancións ás veces son como aquelo do inglés, false friends, non? Sí, Que sí. hai cancións que ti crees que se titulan dun xeito de Eso pasa moitísimo, e Carlos. resulta que non. Moitísimo, Bueno, a min moitísimo. pasoume preparando o concurso da vindeira semana, que estaba pensando no título dun disco, casi fixen a pregunta en piloto automático e cando, por aquelo de que hai que confirmar as cousas que pos dixen, pois non era o título do LP, eu estaba todo convencido, porque Sí, non sí. era un LP destes alleos que non, era un disco que coñecía ben. Creía que se titulaba de outro xito e resulta que non, por iso que non digo que non é tan doado. Total, Hitlist aínda queda, non sabemos cando se vai emitir. Sí, aínda estamos, aínda hai tempo. Eu penso que pode haber tempo aínda para que algunha persoa se apunte. Só ten que entrar nas redes sociales de Hitlist Galicia e ali está moi claro e moi conciso o xeito de acceder ao casting, porque efectivamente é un concurso. Mandas un WhatsApp, creo. Un WhatsApp, Sí, entrades sí, ali, sí, poñendo sí, concursante, nun sí, sí. WhatsApp, no número de Sí. WhatsApp, non o sei, porque non é o meu programa, non adoito a aprenderme os WhatsApp de outros programas, polo que sexa. Pero sí que... Bueno, imos poñelo aí, porque eu tamén me memoria pos teléfonos, pero ali está moi claro, moi especificado. E pensamos que pode ser moi interesante, porque imos aí pulsar un pouco os coñecementos musicais de Galicia respecto a outros lugares, e xogando sempre con éxitos. É verdade que tamén hai unha cuota de música galega que vai a estar aí desperdigada por todo ese número inxente de cancións, pero claro que temos representación e vai estar moi interesante, interesante. Pois xa sabedes, moi atentos ás pantallas da Televisión de Galicia e ás redes sociais Hitlist Galicia, que en breve, nunhas semanas, vai comezar. Por certo, que hai que dicir que hoxe xa, que é 22 de setembro, hoxe remata o verán. Non vin exactamente a que hora, pero xa remata o verán, digo, porque como Xa era hora somos tamén, Carlos? unha radio Xa está pública... ben. Eu son máis de inverno. Sei que dentro de pouco cambian a hora. Bueno, Outra ahora vez. sí, o día 20 tantos de outubro. Ostras. Xa empezamos. Ostras. Podíamos ir caldeando xa Liada, o liada, ambiente. Outro ano máis de... Xa me estades de tocando outra que non cambiemos ahora, que me poño moi pumares seco ahora. Bueno, igual. Imos, como temos un convidado que hai que darlle paso, se vos parece, Sí. estamos, mira, 7 minutos e medio, eu creo que de programa como preámbulo está ben. Preámbulo, ámbulo, posámbulo. Claro, chegamos ao ámbulo, que Sí, xa estamos no ámbulo. cando ven logo o gañador, o como que noner do ano 2024 como mellor non convidado da pasada temporada. Como no en Bob. Sí, bueno, vai queres facelo ti despois da... Mira, vai saudar hoxe Fran Rodríguez en Vou canto intentalo, escoitemos Carlos. a sintonía do programa, que é esta, é a de sempre, é a que hai. Dalle. Como non ver tan talandando, tan camandel. Bueno, máis menos. Como andamos? Como que non eres, estamos Capaz nin de rematar a no programa 291. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. Temos a todo o equipo completo. E cando digo que temos a todo o equipo, tamén temos a Pepe Capelán, que vai vir despois, que hoxe xa que estás aí. Dime, sí, veña. Dalle, sube a sintonía, a ver se xa sabe, veña. Como andamos? Como que non andamos? Dalle. Non berres moito, que senón saturas. Dalle. Como Dorners al andamio. Bueno, máis menos, sí, veña, pea. Progresa adecuadamente, pero tamén un pouco en M. Necesita mellorar. Imos saudar o noso convidado de hoxe, se che parece, Pini, imos preparar a súa sintonía. A verdade é que creo que contei no último programa, e vou volvelo contar porque merece unha desculpa pública. E eu son un desastre, pero por pedir desculpas tampouco me preocupa. E cando hai que facelo públicamente, pois faise. O que, pois nada, agardade un momentiño que xa volo explicamos, xa volo explico, porque temos con nos no programa 291 deste, como que non, o grandísimo Alberto Cuña. ¡Bravo! ¡Iconoclasta! ¡Faraón!
Alberto Cuña, amigos. Puedes sentar. Senta, por favor. Muchas gracias. ¿Cómo estamos, Alberto Cuña? Bueno, vou explicar increíble, todo. maravilloso. A ver, vou contar a historia. Sí, conta, que No. ten moito que contar aí. Non, vou contar a historia porque que contar xa está. Ver, eu o ano pasado chamei a Alberto como convidado do programa na 7ª temporada. Resulta que por cousas Todo iba ben. todo iba ben. Por cousas da vida, que son un desastre, basicamente, eu quedara con él para gravar, porque, bueno, ese día ia grabado, quedara con él para gravar o programa. O día anterior, antes de seguir, total, nos tiñamos programadas as grabacións, pero espera, agardade un Pinta mal, momento. pinta mal, Parece o concurso. Non berredes os micros que logo se rompe Cuanto todo. peor para todos, mejor. Y cuanto Non digo, peor para digo, todos, mejor. deixade Para mes- mí, el suyo No. beneficio. A ver, que nós tiñamos programadas unhas grabacións a temporada pasada. E houve unha data que cambiamos, aparte foi unha das últimas. Eu, na miña cabeza, dixen, bueno, pois xa está cambiada. Que pasa? Que houve un pequeno problema. O convidado non se enterou porque non o avisei. Era un pequeño problema Qué feo, técnico. Carlos. Non, pero se Entre ti e máis eu, que feo. Pero Carlos, que feo. estou facendo un acto de contrición contando así aquí pero- públicamente. Total, que me chamou, chegoume un Ele WhatsApp. contrición, ¿verdad? Eso. Chegoume un WhatsApp o día anterior. Claro. Onde me preguntaban, bueno, jefe, que cando mañá, non? E dixen, ostras. Mañana, ¿qué? Quedamos. E chamei e dixen, vas te rir, Alberto. Cando puseches, vas te rir, xa dixen, ostras. Pero vamos a ver, o sea, primeiro, non chamas e tampouco ves a mensaxe. Non, a mensaxe vina. Entón, cando vin a mensaxe dixen, foi cando me dei de conta que realmente Alberto Cuña non o avisara que Tamén menos mal que Alberto é previsor e mandou un WhatsApp, Sí, porque sí, senón eh. igual lle pasaba o que me pasou a mí Outro. en aquel fin de ano. Ti tamén eres afectado. Home, Eres parece que- afectado tamén. Parece que hai máis afectados. No, por aquel esto, fin de non ano é non. algo habitual, A ver, quero dicir. Hai un virus Carlos por aí. Eu asumo as culpas miñas. O daquel fin de ano foi el que non se deu conta que o fin de ano caía o 31 de decembro. Polo que sexa. Eso tamén está feo, Temos Pablo. un especial de Sí, fin de ano. Eu estaba o día 1 ali, vestido de corbata, de gravata. Isto Sí, está feo, traxe está tal e non cadraba. Bueno, en fin, pero digo que pido desculpas. Entón, levou grazas a iso. Sí, O fíxome como- moita O ilusión. como que non erdo como que non erdo pasado ano, que xa anunciamos. Pero non digas que levou gracias a iso. Sí, Levou, home, ou como home, é que se non é que se como que non le o mellor Non convidado do ano. o mellor non Non- convidado. ao mellor non convidado do ano. Pero ese a é ser premio único, o por, sea, por, Sí, sí, por sí, iso, sí, sí, sí. por iso mellor é a única Excusato non petita, accusatio manifesto. Que boa forma de gañar un premio, non? correcto. Ya no, oye, por mí- a mí- Fantástico. A mí ainda non me un de mellor comunicador, ainda non sei por qué. Aquí Xa dan está premios, co premio. aquí dan premios ata por non ir. Bueno, en fin, pero nada, agora xa explicado. Grazas por vir. Este ano non podíamos dilatalo máis e dixemos, en canto fagamos a estrea que quedáramos con David Amor, que está presentando tamén a súa, por certo, a súa obra de teatro Go Home, que aproveitamos para dicir que podedes seguir buscando esas datas, gohome.gal, que están comezando a xirar por moitos puntos de Galicia esta semana. Estaban, non sei se estaban en Boiro ou xa, non, en Boiro foi hai 2 semanas. Bueno, hai que verlo. Entrades gohome.gal e aí tedes A xente en Boiro agardando como Alberto Cuña. Como Alberto é como eu no fin de ano. E o día anterior mandando mensaxes. Mira, a que hora era o da representación? Non era aí, non era aí. En fin, bueno, Non era aquí. bueno, pois eu xa expiei as miñas culpas, tampouco xa pedí Bueno, disculpas. expiar tampouco, Bueno, espiar, ou como se chame. Pero Igual lle pos nome a unha escena, igual a partir de agora cando fallamos pode ser me fixeches un Carlos Tresandí. fixéchesme, claro, fixéchesme un carro Tresandí, pode ser. Bueno, pois eu asumo todo iso, non pasa nada, teño unhas costas grandes e asumo todo iso, pero que sí, mira, falando de costas, que ten moito que ver sí. co que está facendo nos últimos meses Alberto Cuña, que ademais de estar en varios proxectos, Seica, bueno, isto teño que preguntar, cho, é un
cal é o hai proxecto principal ou todos son importantes? Isto é como cal, porque Guillermo Toma sei que estades tendo un pulo importante en canto a xira. De feito, falábamolo antes de entrar no programa que xa para decembro empezades a ter moitísimas datas. Por toda Galicia tocando. Bueno, principal, o sea, para min é un soño estar tocando con xente como Miguel Costas, con Xavier Soto, bueno, con mi irmán que tamén foi batería de Sinistro Total, bueno, foron fundadores. E nos recuperamos o repertorio de Siniestro, facémolo. Isto non é un grupo tributo, o sea, que o fan os fundadores de Siniestro cantando as súas cancións, o sea, quero dicir, chamámonos Guillermo Toma evidentemente porque, bueno, pues Houve polémica ao principio. Houve certas polémicas ou certos malentendidos. Non vou falar de polémicas. Son malentendidos todos, porque a fin de contas estamos facendo sempre un homenaxe a música de ese gran grupo que foi Sinistro Total. Un homenaxe cos propios protagonistas. Efectivamente, pero quero decir que recuperamos sobre todo o primeiro repertorio, non? Con canciones de Copini, cos cancións que Costa xa cantaba. Bueno, pues sí, houve xente, non sei cuánto, que van facer tal, pero bueno, que eles son os autores, por que non poden cantar as súas cancións? Pois sí, totalmente. Así de claro. E de feito falamos con Julián, falamos coa xente toda de Siniestro e non houve problema ningún tipo, o sea, ao contrario. Pois isto está moi guai dicilo, porque eu non o escoitei quero dicir, non me cadrou, seguro que xa se contou nalgunha entrevista, pero que non, porque está moi ben, porque sempre estamos buscando, como estamos nun momento no que estamos buscando sempre a ver se andamos a piñas, é claro, porque seguro que falouse antes de montar nada, falouse con todos. De feito, Julián, pois adiante, se pode ir a veros algún sitio, pois irei. Non hai ningún tipo de problema, ao contrario. Ademais, me podes decir, es que están facendo os temas, non, os temas son todo sigue sendo o recordatorio dese gran grupo que foi. Toda a xente que vai a ver nos concertos canta as cancións, evidentemente, se non fora primeiro polos fundadores que están tocando con nos agora, e se non fora por todo o repertorio grande de cancións míticas de ese grupo, pues non estaríamos nosotros tampouco aquí. É recuperar, digamos que como xa que estamos no audiovisual, isto é un spin-off. É un spin-off, vale. Aparte que hai que dicir unha cousa que moita xente... Con todos os respetos, cuidado, con todos os respetos, con todo o cariño e con todo o agremo que facemos, sempre respetando, bueno, a tope a todos os membros de Siniestro, a todos. Pero que resulta moi curioso que teñas que aclarar isto, porque bueno, realmente a intención, non? Claro. O sea, a vosa intención sempre foi boa, non hai ningún... Simplemente continuar cun repertorio de temas que a xente quere escoitar. Claro, ver de malo niso. Que por certo que dicía que Soto, sí, aínda que non aparece no primeiro disco, estaba facendo a mili. Claro, os que sabemos un pouco da historia, Soto é do foco fundacional porque non estaba ali porque estaba facendo a mili. Soto estaba no coche. Pois entón xa está todo dito. Bueno, cal foi o primeiro concerto? Porque eu creo que isto cando anunciastes? A principios deste ano? Isto foi o último día de abril, o 30 de abril, aquí, bueno, estrenamos en Vigo, na Fábrica de Chocolate. Foi tanta repercusión que tivemos que facer outra data. O 1 de maio, como non había, era festivo, arriesgámonos a facer outra data e enchemos as dúas. Eso é tremendo, Sí, había, bueno, foron dos concertos, bueno, a xente tiña moitas ganas de escoitar en Vigo pois este repertorio. Bueno, e volver a ver tamén, eu creo que é unha cousa, por iso digo que todos gustanos moito o que ven sendo a calceta, pero xa cando Siniestro fixo, que sei que hai dúas persoas desta mesa que estiveron unha das dúas noites. Eu estuve nas dúas. Ti estiveches nas dúas polo que sexa. Estive en unha só. Pero cando Siniestro fixo a súa despedida no Within, no fondo, eu isto digo dende fora, o que me pareceu a mí foi un xeito de dicir, bueno, por se alguén tiña algunha dúbida, imos soterrar a hacha de guerra, isto xa está, volveu Costas a cantar toda a parte do repertorio que compartía con él, non solamente Costas, porque... Bueno, estiveron todos. Torrado, Estivo Segundo... Tumbada la Bartola, que esa canto de agora. Moi ben.
pero estuvieron todos na Within, o sea que foi unha despedida que, bueno, hai moita xente que claro, preguntaba por que non se fai en Vigo a despedida. Cousas que ao final, mira, decidiron facer en Madrid para que todos os fans tiveran un punto intermedio. Pero ves, tamén con iso houbo polémica, non? Es que queremos polémica por tonterías. Sí, que queremos polémica absolutamente todo. Mira, que fixose en Madrid, pues como se podía facer en San Marino. Se da, claro, no, que sí. Bueno, aparte que ten sentido que claro. Sinistro Total nos falo dos a maioría dos membros, non, os membros do como que non somos de Vigo agora mesmo, todos os que estamos aquí, polo menos sentados na mesa, e é certo que recoñecemos iso como algo moi noso. Outro día falábamos Pablo Maixeu con Pedro González, con Pedro de Semen Up, e con Tete, Don Pedro. E falábamos de todo iso, non? Do que era importante, sobre todo para xente de provincias daquela, sobre todo nos 80, escoitar a artistas que saían nas radios nacionais falando das súas cousas e facendo referencias a cousas como a Praia de Samil, que non o Parque do Retiro, non solamente. É certo que nos considerámoslo como algo moi noso, pero hai que recoñecer que Sinistro Total foi un referente da música pop rock, se quere chamala, nacional de toda España. Un dos mellores grupos punk rock nacional que estivo 40 anos dando guerra, o sea, ni máis ni menos. Bueno, eu podo dicir, retomando co que falábamos antes de Hit List, que efectivamente hai éxitos reais e cuantificados de Sinistro Total a nivel nacional, efectivamente. Sí. Claro, aí algún hai tamén, non? Sí. Estás traballando que nisso. estamos dentro da oficialidade. Hit List y Hit List. Era. Non, seguro que saído. Pero que pinta que tenéis. No, Hit List. Imos falar con Alberto, vai estar con nós non solamente esta semana, vai estar con nós dentro de 2 programas máis, que dicir, no 292 e no 293. Deixádeme aproveitar para dicir que se chega o programa 300. Ostras. O programa 300, espartanos. O programa 300 imos a anuncialo dende xa, tanto nas redes sociais como aquí na Radio Galega e en a Galega Audio, porque tamén hai que lembrar que non o dixen, que inmediatamente despois de que rematemos a emisión pola FM do Como que non, automáticamente... Inmediatamente? Sí, é dicir, concretamente, a unha está colgado o programa íntegro. Ostras, non pode ser. A Galega Audio, vale? Ou seja que os saibades que en canto rematemos, nos pillades pola metade, que saibades que na Galega Audio estamos íntegros. E ademais, cando digo íntegros... O que podedes escoitar 2 veces. Íntegro. E sete. Íntegro, porque ás veces, porque se a radio queda un pouco máis curta, as cancións veñen publicidade, non se escoitan enteiras dos nosos convidados, en a Galega Audio está o podcast íntegro. E digo que o día 14 de novembro, anotade, porque imos facer unha grabación especial con ese programa 300 Anota, Dani. en Lagulet. 14. Polo tanto, se queredes... Lagulet. Por favor, ven. Pois, Novembro con B ou V? con N. Entón, o 14 de novembro. Isto moi importante. Se queredes asistir, mandade un mail a comoquenonradio@gmail.com. Un 4. Bueno, baixe yo o micro. Estoy escribiendo, claro, anotando. ¿Cómo se escribe mail? Perdón, rápido. Mail, M-E-I-L. M-E-I. Como que non radio @gmail.com. Podedes vir Con duastes. pero non vedes que queremos facer promoción. Goulet. Dios mío. Es Goulet. Estou desexando dicirlle calacona nun momento dado a Dani Lorenzo, pero non o vou facer porque isto é un... Dani, aquí le va tilde. Bueno, imos comezar o programa con... Escoita. Falamos de todo, pero non dixemos que o grupo chamase Hey Hematoma, sabes? Hey Hematoma, bueno, pero Importante decirlo. que hemos comezar o posámbulo. Preámbulo, ámbulo, agora chega o posámbulo. Hey, Mamá. non eco. Imos co a sección que case me carguei o primeiro programa da temporada que non pode pasar máis. Dani, iso non o tes que escribir. No, bueno, ti mesmo, ti segue escribindo. Espacio, Carlos, por favor. Imos coa sección de Pini. Guión baixo, tal. Sección de Pini que, como sempre, as efemérides aleatorias e, polo tanto, o que imos facer é buscar unha data, xa sabes como vai, con o xirabor de números aleatorios, e imos pedirte que escollas primeiro
o número do día, que é do 1.31, dalle a xerar e vexamos que número sai, di alto e claro. 17, por aí. Os dous parrulos. O 17, moi ben, xa temos o 17 e imos ver que mes 17 de Xaneiro. 17 de xaneiro, vaya, bueno, pois imos ver que pasou un 17 de xaneiro. Caiu baixo. Sí, está cao baixo, sí. Sí, moi repartido todo. Pois o 17 de xaneiro, antes de nada, hai que dicir que é o 17º día do ano no calendario gregoriano. E nos anos bisestos é o 17º tamén. Pasaron moitísimas cousas. Por exemplo, A ver. un 17 de xaneiro de 2024, na sala quente, Ostras. dos baños califais do Sala Alcázar, quente. Sala quente, que bons bolos aí, o 17 de xaneiro de 2024 na sala quente dos baños califais do Alcázar Andalusí de Córdoba, Oi. é asasinado o califa Abderramán V durante un motín perpetrado polo seu curmán Muhammad III, Claro. quen se proclamaría un 10º califa tralo rexicidio. Era como el Zongud. Sí, sí. Correcto, efectivamente, quería ser califa en lugar do califa, era Que longa conseguiu, efeméride. Que longa. Sí, bueno, é unha efeméride, temos un analista, o mellor analista Como posiblemente. calquera outro, unha efeméride como É unha efeméride. Iso, unha efeméride. Como morreu o califa? Como morreu o califa? O apuñalou? O califa morreu Abderramado. Derramado polo chan, derramado polo Por chan. morte natural. O mellor sabe o Alejandro Martínez Pini. ¡Piramidal! Moi ben, así me gusta, piramidal. Bueno, xa sabes, 17 de xaneiro de 2024 na sala quente dos baños califais do Alcázar Andalusí de Córdoba foi asesinado o califa Abderramán V durante un motín perpetrado polo seu curmán Muhammad III, quen se proclamaría o 11º califa tralo rexicidio. Algo que engadir a todo isto. E que o ano 2024 anos fan un mega ano. Señor. Ves, moitísimas grazas, Pini. Eu quedei moitísimo máis É tranquilo. un mega. Non é un tera, é un mega. Moi ben. Con outros máis a me. Moi ben, moi ben. É que está a anos luz de nós. Claro, entendes? Tamén digo, entendino mal porque son de letras, pero cuidado, que iso os de ciencias. Grazas, Pini, por este análise. Non poderíamos vivir. A Fran fixolle gracia varias veces. Como podedes ver. Bueno, imos repetir algo que fixemos con Alberto. Usa repetir code, deixase. No, bueno, nos levamos repetindo 8 anos. Facemos un programa que eu creo que se poñemos o primeiro programa do como que non. Este non se parece en nada, pero bueno, o programa chamase igual. Digo que imos repetir unha Iso lle dixen ao meu vello, imos repetir. Xa. Sí, despois estabas matriculado nin sei que non estaba nin Bueno, na pasan sala. cousas. FP, Pasan FP. cousas. Sí, foi FP concretamente ademais. Sí. Bueno, pero o seu pai, pero non, xa agora xa pasou todo iso. Sí, casi, o ano pasado. Prescribiu. Imos repetir unha sección na que a verdade é que outro día falaba con Pepe Capelán e dice, espera, antes de repetir a sección. Temos unha cuestión que estábamos falando de cousas, temos unha cuestión porque este ano Pepe Capelán está no programa de novo con unha evolución do CCC. Antes tiña o consultorio Capelán Contesta e agora ten o consultorio con Capelán Pregunta, o CCCP. Case todos os programas ten unha dúbida, ten unha consulta, ten unha cuestión, unha cuita que di, Moi soviético. pois ten unha cuita para co noso convidado. Antes de pasar a esa sección que os máis veteranos ointes do Como que non xa están pensando o que vai a acontecer, e por Alberto Cuño mellor tamén, imos escoitar que é o que nos quere propoñer nesa pregunta Pepe Capelán. Moi bien. A ver que di. Ola, que tal, amigos e amigas do Como que non? Son eu, son Pepe Capelán, coa miña nova sección CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. Unha sección que... Bueno, eso, que, pues como sabedes, teño preguntas que me veñen á cabeza. Neste caso, gustaría trasladarlle unha pregunta ao noso convidado, a
Alberto Cuña, que todos sabemos da súa grande faceta de cantante, de imitador, porque, bueno, imita grandes voces de onte, hoxe e sempre, pero eu sei que tamén ten unha vis cómica. Entón, Alberto, non crees que perdiches unha gran oportunidade de dedicarte profesionalmente á comedia, ademais con un nome artístico que sería Alberto Coña? Non sei, pois aí queda a miña pregunta. Moitísimas grazas, Pepe. Preguntas de callado. Sí, total. Bueno, pues esa es la pregunta. Está removido, Alberto, está removido. Sí, claro. Encántame sobre todo porque pareces aí a Juan Ramón Lucas, e xa o dixeron a semana pasada. No, e ademais, o sea, podría facer perfectamente un remake de Superstar, de Jesus Christ Superstar. Sí. Está total, Está aí, total aí. está entre iso e o Príncipe de Bequelar. Está aí, está aí entre un híbrido. Pues, bueno, non sei se te propuxeches algunha vez comezar unha carreira cómica, isto xa a parte seria. Con nome de Alberto Coña non. Bueno, O sea, sí, tiña a súa gracia. Tería a súa Por gracia, exemplo, nos 80 o mellor terías unha carreira prometedora. Claro. Durante uns anos, Alberto Coña. O mellor xa agora... Pase por aquí, señor Coña. Claro. Claro. Bueno, de feito eu Pero imagínate os nomes dos espectáculos. Estás de Coña, Sí. Volve a Coña. volve a Coña... claro, Outra vez en con fin. Coña. Sí. Claro. Estaría ben, estaría mal. Pero eu fixen estas cousas que desgranamos aquí entre amigos. Eu estive no seu momento apadrinado por Bigote Rocet. Perdón. Edmunda Rocet. Pero Vamos, espera, que imos sí, parar. sí. Digo, imos Paren parar o as programa. rotativas. Paren todo. Paren as rotativas. No, isto temos Ahora que... mesmo Sí. rompo o guión. A ver, vamos a ver. A ver, porque... Certo, esto é totalmente certo. Todas as súas posicións, veña. Vamos, veña. A ver, Vale. contanos isto porque o mellor é máis interesante que a sección que tiña. A ver, Non, rompe Vamos a todo. romper o Rompe todo, guión. rompemos. Agora mesmo. Mira, todo. Aí, Rematou. aí está. E xa, Ala, veña. Fuera. Acabouse. Veña. Bueno, eu estive ao principios do, 99, 2000, eu aproveitei para ir a Madrid sobre todo a estudiar o tema de respiración, técnica vocal e tal con un profesor, Robert Santal, que deulle clase entre moitos outros a Palma San Basilio, el Boseto, esta xente e tal. E has dirixido sobre todo ao canto, sí, ¿no? pero bueno, eu Vale. xa facía un espectáculo de imitacións, mezclaba música coas Hombre, imitacións. eu co humor. lembrote de Novo Olimpia. Sí, claro. Como se chama? No final no fin de curso do Sí, Instituto de Meixoeiro. altísimo. Imagínate. Hacía de todo, imagínate. Estive, unha temporadiña por aí con el, eu chamábame Albert Tito. Ah, bueno. Que Pero non é nome- Alberto Coña, pero era Albert Bueno, Tito. aí estaba. Bueno, fixen unhas cuantas cousas por Madrid e tal, despois seguimos facendo cousas aquí por, pues por Galicia, por España, dando voltas, e facendo eso, imitacións, mezclaba o que é a música, coas imitacións de cantantes, co humor, pues aí estiven dedicándome un pouco a eso, pero bueno. Que ben. Despois estas viravoltas do destino. Os designios do camiño que van Queridos amigos. por onde te levan. Claro, Bueno, e van levando por un sitio e por outro e ao final... pero vamos, Alberto Coña, que en principio que Alberto Pepe Coña. creo que non, pero bueno, é un nome bo dun personaxe, Sí, Alberto sí. Coña. O sea que eu se queres un alter ego, non pensaría o dúas veces. Bueno, Igual ten Pepe o registro, teño que falar con el. Pepe me dice o moi rexistro. para isto, Vale. el é moi desprendido. É generoso, é generoso. Vale. Xa que o soltou. Os voses generosos. Para isto é para o de oír ao perruqueiro. Tamén é xeroso. Bueno, pero que vos pasou a todos? Uns cortámonos o pelo e outros deixámonos o pelo. Eu xa parecín así, Non, ti xa estabas. Bueno, eu tamén con instinto a ti. Tiven o pelo longo eu antes que ti, pero non imos falar de hai 35 anos, pues non Ensortijado. Sí, tiño, como dixo aquel Policía Nacional. Imos a sección que prometíamos, que é unha sección que fixemos hai concretamente 3 temporadas, cando estivo aquí na 5G, creo que tivo un exitazo, de feito, por iso me acordei de Pepe. Pepe dicíame, cada vez que escoito esa sección, aínda a día de hoxe, sigo escarallándome de risa. Bueno, pois imos coa segunda parte de Alberto Cuña neste Como que non, nesta 8ª temporada, con esta sección que nos Medo. acabamos de Estou tendo titular medo,
cancións imitadas. Total, que está aquí con nos Alberto Cuña. Ti lembras, ti es imitador, acabas de dicilo. Sí, creo que lembro todo perfectamente. Mesturas. Bueno, yo también lo creo, sí, también me acuerdo perfectamente. Mesturas a. Bienvenido a Sanjenjo, que está moi bien. Grazas, a súa majestade. Digo que ti mesmo dixeches que fixeches espectáculos nos que mesturabas un pouco Sí. as imitacións coa música. Nos queremos dar ese salto a maiores, entón imos pedir que Alberto Cuña nos me proporcione un dos múltiples personaxes que imita co que estea máis cómodo. Por exemplo, un que che apeteza. Con quen queres? Mire usted, a mí me gustaría Con Mariano hacer Rajoy. alguna cosita así con ustedes. Me gustan ustedes porque hacen cosas. Efectivamente. Realmente. Bueno, pois imos facelo con Rajoy. Bueno, Entón, como usted quiera. xa temos a... Bueno, pero si no siempre podemos hacerlo con Boris. Bueno, Boris creo que non estivo na última... Claro, no estuvo, porque claro, tiene que estar. Bueno, pois... Con este glamour. Yo creo que con Boris podíamos estar. Pois mejor. con Boris, veña, Claro. pois imos facer... Aparte, eu creo que a... Quero dicir, A Pini le va a encantar. o que ven sendo a canción que toca é moi a letra é moi de Boris. Creo que lle vai a caer moi ben. Entón, temos xa a Boris Izaguirre con nos que vai interpretar o tema maquillaje de Mecano, sabes? Non me mires, estas sabes. Pero é a sete, Pini. Pero como queremos darlle unha volta, a base musical coa que vai interpretar Boris a letra de maquillaje vai ser o Black is Black de Los Bravos. Toma, esta letra vai... Isto creo que é o triple salto mortal. Bueno, Reviravolta. a última vez fixo espectacularmente. Imos ver se Boris Izaguirre... Agarda un momento. Atento, sí, tranquilo, vouche dar tempo para que respires. Se Boris Izaguirre... Coa música... Coa música dos Bravos, do Black is Black dos Bravos, Sí. vai interpretar a letra do maquillaje de Mecano. Se queres poñer os cascos, o mellor agora... Por menos denunciaron a Nacho Cano. Sí, bueno, non entremos. Miguel Ángel. Bueno, pois pon os cascos se queres, porque para Pero escutar cos anos mellor... Carlos está enrevesando, ¿verdad? Sí, bueno, a ver, en fin. Imos poñer a Está moi primeiro, malinche. imos poñer Sí. o que ven sendo a base musical para que lle dé a tempo a coller o ritmo e que logo Menos mal que ataque... non lle pasa cos inmigrantes como di Trump, que comen gatos. No, eu teño sete. Eu non como, dende logo. Dalle, non son Alf. Dalle. No me mires. No, todavía no, por favor, que ya tengo ganas. Ahora, espérate. No me mires. No me mires. No me mires. Ay, déjalo ya, no me mires más. Que hoy no me he puesto el maquillaje. Y mi aspecto externo es demasiado vulgar para que te pueda gustar. Ay, no me mires, no me mires, no me mires. Alberto Cuña, amigos. Qué complicado, ¿eh? Ay, Qué complicado. Esto va a suar. Esto es terrible. Ay, de qué verdad, boa, foi maravilloso. Como sempre, suando frío, porque esto é... Bueno, temos, queres que faga outra? O a segunda, veña, a Non, segunda. para que logo digan algúns que os homes non podemos facer dúas cousas a vez. Non, pois Ou tres. esta sección é unha proba palpable de que non é certo. Bueno, pois Claro, palpable.
Palpa lo que quieras, Carlos. Pois mira, gracias. Agora falamos, pero despois do programa. Imos coa segunda proposta. Pero hai outra. Sí, a segunda proposta é primeiro preciso outra imitación que che preste, non sei que calqueres, a que ti queiras, a que esteas cómodo, porque a veces tamén cantar imitando xa é complicado. Pero que ti digas. Se facemos algún galego así ilustre como David Vidal, o entrenador de fútbol. David Vidal, gústame moito, David Vidal. Bueno, ustedes, sobre todo, quiero darle las gracias a Pini, que estáis siempre ahí, y les digo una cosa, ¿ustedes quiénes se creen que son? Mazinger Z. Andan ustedes ahí, tocando los coconcillos con la viserita por el hotel, por la recepción. Pois David, gracias, mister. David Vidal... ¿Cuánto mide la portería? ¿Lo sabe usted? No lo sabe. Pues no me hable de fútbol. Bueno, pois non imos falar de fútbol, pero sí imos falar de música. Temos a David Vidal. E aquí teño unha canción que foi, bueno, un exitazo, que é Despacito. Despacito de Luis Fonsi. Esta é a letra de Despacito de Luis Fonsi. Pero claro, como tampouco eu digo, xa ten que cantar Despacito, que non é do pau de Alberto. Por lo tanto, fixen que, xa que estás en ella Matoma, tiveses a base musical de Miña Terra Galega. Entón, vas a interpretar David Vidal vai interpretar coa letra de Despacito e a música de Miña Terra Galega. Moita sorte para todos. E aquí está. Isto está, como sempre dicimos, Alberto Cuña non tiña nin idea do que ia acontecer e isto está sen preparar. Miña Terra Galega, pero Miña Terra Despacito, con David Vidal. Dalle, Pini, veña, a ver que pasa. Veña. Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Y muéstrame el camino que yo voy. Y yo voy. Tú. Se lo digo, haz fe de lítere, que yo estoy en un seminario menor. Se lo digo así. Haz fe de lítere. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. ¿O qué? Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello. Despacito, que te diga cosas al oído. Muchas gracias. Son ustedes formidables. Muchas gracias. Pede lítere, gracias. Un aplauso fuerte para Alberto Cuña. O sea, pareceme complicadísimo, Que agasallos grandes nos fai sempre. É que o problema, o sea, si a imitación até ese rollo, pero despois intentar coa letra metela no que é a melodía do outro, que hai moi pouca xente no mundo que poda facer isto. Mira, tiña a orde original era ao revés. Pero a orde original era ao revés, pero non sei por que dixen que esta ten que ter o final porque tiña moita letra, eu creía que podía encaixar mellor e ser un pouco máis doada e foi espectacular, de verdade que era. Bueno, pois estamos chegando ao final do programa, quedannos, bueno, pois 12 minutiños, pero aínda temos a actuación de Samuel Leví, que hoxe tamén nos acompaña no programa con música en directo, estivo con nos Lagulet aos dous anteriores programas, pero como nos queda un pouquiño, estamos falando de música, estamos falando con músicos, imos estrear por primeira vez nesta 8ª temporada Os Tobólogos. Veña, dalle aí, Pina. E hoxe quero falar perdón, hoxe estaba escoitando outro día alguén pola radio falar de Tino Casal e de que lle gustaba moito a unha rapaza de 10 anos. Quero dicir que era unha cousa
sorprendente, porque habitualmente non lle correspondía. E un pouco ela dicía que era como un pouco o seu guilty pleasure, que se chama, sabes, eses praceres culpables. Bueno, eu creo que vou tentar que o equipo do Como que non e eu mesmo fagamos un exercicio de honestidade. Xa que falamos de música, temos un músico, eu sei que moitos pensan que saben o que nos gusta e tal, pero seguro que temos algún guilty pleasure musical un pouco inconfesable. É o momento de poñelo enriba da mesa. Se queres, Alberto Cuña, seguro que tes algo que diste, non sei como me gusta, pero isto gústame, por lo que sexa. Teño moitísimos. Va, por favor, bueno, claro, pues teño un problema que teño moitísimos, o sea, quero decir. Reggaetón non? Non, reggaetón. Sinto moito, pero non vou entrar. Respeto moito a xente que fai reggaetón. Bueno, pois non o parece, a veces non crees. Pero o que fan non me gusta, quero decir que, bueno, eles están traballando no seu. Por certo, o de que os rapaces con 10, 11 anos, 12, tal, ven moita xente xoven tamén a ver o de Heye Matoma, non? É porque a música que escoitamos os seus pais na casa, entón os rapaces dicen, claro, podo vela en directo. Claro, bueno, aquí iso é unha sorte, Imagínate os fillos dos que escoitan reggaetón. Esos non poden ver en directo porque nada, esos en 3 meses outro. Non nos metamos en leas. Claro, imos falar de que temos pouco tempo. Imos falar de Guilty Pleasures. Quédate. Ben, despois de falar de Góngora do século de oro, L de Lope de Vega. Imos ver que cale algún prazer culpable deses na música que se poida dicir de que o mellor a xente non espera de Alberto Cuña. Eu teño moitos, pero por exemplo vou decir un que a mí me fascina, Bambino, artista italiano. No. Ah, non, ese era flamenco. Artista flamenco. Foi o primeiro que fixo, que despois todo o mundo Flamenco, copiou de sí. Bambino. O sea, Correcto. cando fala Falete, que el fixo non sei cuándo, señor, todo o Bambino, que xa os boleros feitos rumba, Efectivamente. flamenca, o fixo Bambino. Bambino, por exemplo. Pois ese é un placer culpable, sí. Eu penso que sí. Vale. Facendo Elvis e Sinatra. Sí, home, sí, a verdade que Ou Heye Matoma. Bueno. Sangiao. Eu vou dicir dous, pero porque un ben me imposto e o outro lexino. Pero como que 20 impostos? Sí, porque ti cando tes irmáns maiores que ti, Sí, vale. tes que escoitar, pois É como unha herdanza. Seime todo o disco de Nada sin ti de los Ramazzotti. Bueno. E despois con 17 anos sí que me comprei un gran os éxitos de Gardel, que era algo que non pero non era habitual. Bueno, é un guilty pleasure o mellor con 17 anos. Con 17 anos é moi difícil. Sí. Bueno, pode ser aí con Bueno, eu Mercocho. tamén a min me gusta Gardel tamén. Bueno, pero mellor con 17 anos, porque con 17 anos Malevaje, eu era moi pero non era un guilty pleasure, porque era do rollito, Malevaje era tal. Pero mercar Gardel o mellor, bueno, depende de en que ámbitos. Dani Lorenzo, tes algún? Sí, dende pequeno gústame moito a música que compoñía Antón García Abril para as películas españolas. Falo da música de Sor Citroën, por exemplo, El turismo es un gran invento, El hombre y la tierra. Bueno, pero que eso é brutal. Ben, pero Sor Citroën, quero decir, hubo un momento en España en que reivindicar a música de Sor Citroën o mellor era un pouco provocación. Sí, toda razón. Sí, claro, agora sí. Ese Ahora sería Sol Estelantis. Claro. Atención de Pini, amigo. Pini, tites. Porque sorpesea queda un pouco sorpesea. Non sei, Pini, mira que isto é unha pregunta que non sei se ten algún guilty pleasure, Pini, que... A ver, eu que son eminentemente roqueiro e tal e cual, incluso de antiguo, de Black Sabbath, etc. Esas cousas. A min gustame moitas cancións dos 90 de discotequeras, estilo Everything But The Girl, Missing, Mojo Lady e tal. Bueno, ese estilo de música... Lady...
Así que Esas canciones gustan. moi ben, un guilty pleasure, sí, para ti, para un home eminentemente roqueiro. Sí. Roqueiro sobre todo, ti es do rock, non do rock dos 70 ou 80. Tamén do grunge. Sí, pero bueno, quero dicir que non es tanto de rock and roll clásico, senón máis ben xa tirando rock a partir dos 70 e de toda esa movida. Fran Rodríguez, algo que Pois mira, eu vou admitir aí un triple guilty pleasure, sí, que colinda co cinematográfico, pero é que teño que dicir que sempre que pillo unha acabo vendo a entera. Películas, películas de Marisol, Joselito e Manolo Escobar. Ah, sí? Sí, pero quedo e as papo enteiras, Outro día o meu fillo descubriu el Fari poniendo unha lista de torrente. ¿Qué pasa, chaval? Pues sí. ¿Qué quieres, hombre? Pues poniendo unha... Dios. Estaba flipando. Claro, que aparte viña tamén Manolo Escobar. Sí. Sé que Manolo Escobar, Marisol e Joselito. Sí, por certo, hai unha cousa así como moi friki respecto a Manolo Escobar. Sabedes que é un dos maiores expertos en arte contemporáneo que era. Era un dos maiores expertos en arte contemporáneo que había neste país. Unha colección absolutamente alucinante. Isto o de xulgar o libro polas tapas. Eu son moi fan de Marisol rumbo a Río. Porque a min gústame moito as películas que teñen nome de cantante feminina protagonista no título. Por exemplo, Doris Day en el Oeste. Vale. Marisol rumbo a Río. Sí. Este tipo de claro películas gústame moito. Outro guilty pleasure teu tamén que chego moi ben. El padre Manolo. Sí, exactamente. Eu teño un guilty pleasure, eu teño moitos, pero hai un concretamente que ademais non podo evitar, mira que eu son tamén evidentemente roqueiro, gustamos jazz, teño así, son moi estúpido para esas cousas, quero decir, son que listo es. Pero non, pero gusta moito Modern Talking. Teño aparte un rollo que hai el Jerónimos Cadillac. Atlantis is calling. ¿Cómo era? Brother Louis é brutal. You're my heart, you're my soul, outra Modern Talking, teño é máis, pero nunca me atreví a comprar un disco, hai que regalar. A mercar un disco. Pues te decía algo a Caiseira o Caiseira de Cheve. Pero que compras aquí? Non, é para miña irmá. É como cando mercas un de Taylor Swift. Non é un regalo para miña nai. É para miña nai. Bueno, agora xa non sei se mercan moitos discos. En fin, bueno, temos que deixalo porque son 50... Mira, xa van pasar case xa van dar a unha. E veñen os dos informativos, veñen os dos pensando en ti. Pero veñen aquí, agora? Non, aquí non. Aquí non é no seu estudio. Aquí cada un... Todos... Dios es la de todos. Igual de repente cada unha a súa casa, ¿no? é unha de todos. Efectivamente. Pero en principio non veñen, pero se queren vir aínda quedan napolitanas. Que timbren. Claro, que os de informativos se queredes entrar, timbrades na porta, vale? Se timbran, no mellor non lles abren, Bueno, depende porque que chamen polo que chamen. Que manden WhatsApp, Cuidado cos gatos non entrar. Sí, porque claro, que aquí no, que non, por favor. Non que non veñen de Haití. Non, nin somos de son de Melmac, que tamén comían gatos. Willy. Bueno, pois Alejandro Martínez Pini, Steve nos controles técnicos, Dani Lorenzo, Pablo Sangiao, Fran Rodríguez e aplauso grande desta noite para Alberto Cuña. Gracias, amigos. Que está con nos a vindeira semana. E nos rematamos coa música en directo de Samuel Leví, que nos vai interpretar un deses temas que ten nese disco Samuel Leví y los niños prohibidos, que a semana pasada niños perdidos, non prohibidos. Pero bueno, ¿qué dices, Carlos? Claro, que teño que niños prohibidos, esto parece ya. Bueno, perdidos, non sei que estaba pensando, Boris. En fin. Claro. O mellor é dicir o título do tema e non meterme en máis lameiros. Samuel Leví, interprétanos La cabeceadora de ombligos. Un aplauso para Samuel Leví. Tienes un
Sabías muy bien lo que hacías. Sabías muy bien lo que hacías. Tú sabías muy bien. Seremos solo amigos, dijo mientras empezabais a vestiros. Noches que duran días enteros en Villa Cariño. Duró hasta la segunda cita tu intento de impedirlo. Te creíste tus propias mentiras. Sabías muy bien lo que hacías. Te juro que la dejaría, pero aún duerme con ella todavía. Sabías muy bien lo que hacías. Sabías muy bien lo que hacías. Tú sabías muy bien. Sabías muy bien lo que hacías. Tú sabías muy bien. Sabías muy bien lo que hacías. El sabor amargo que dejan las despedidas. Nadie salió a lamerte las heridas. Muchas gracias.